de mal, me come la moral, también la cabecita en casa. O ribeirense Javi Maneiro e o pobrense Cuervo, ex de heredeiros da Cruce de Jabón Blue, son unha boa mostra de que con traballo, talento e esforzo podes chegar a vivir do que desexes, aínda que non sempre sexa fácil e nin sequera sempre se consiga. Eso unha das mensaxes que lles transmitiron esta mañá os alumnos e alumnas do IES número 1. A charla concerto foi unha das actividades coa que comezou esta Semana Cultural no Instituto Ribeirense. Para vivir da música, eu penso que non hai que obsesionarse con eso porque co difícil que é vas a acabar cunha depresión de cabalo. Entonces hai que facer as cousas ben, con corazón. Vir a darlle as gracias, presentarlle un tema novo en acústico do que vai ir no disco e nada, charlar un pouco de como chegamos a isto da música, como facemos para gravar e, bueno, sobre todo e ante todo, que teñan respeto pola música e que intenten ao mínimo posible usar internet para piratear, senón usalo para descubrir, non? O cantante explicoulle aos alumnos como a través dunha campaña de crowdfunding ou micromecenado, na que o Instituto tamén participou, conseguiu sacar adiante o seu primeiro disco en solitario. De como fixeron o seu grupo e como se desfixeron. É moi duro chegar a ser un bo músico, polo tema do crowdfunding, que hai que tes 40 días para sacar todo o diñeiro, como a financiación a través das redes sociales. No tenemos mucho dinero y así estamos en un problema de crisis y que hay mucha piratería. No sé, yo también denunciaría las páginas piratas y sé que es muy difícil llegar y juntar a gente que no se conocía para hacer la banda. Non é como antes que presentabas unha maqueta e se lles gustaba te grababan un disco e poñan toda a pasta, ahora non. Ahora ti tens que conseguir gravar ti, conseguirte chegar a xente ti e cando sea un produto que funciona para chegar a salir nas radios, pois veñen as discográficas, te collen e te colocan aí, non? Gracias aos nenos e toda a xente que participou no crowdfunding, que se fixo mecenas para sacar o meu disco, desde aquí, desde a vosa tele, dar vosas gracias a todos e que nada, o disco está en fábrica e que nunha semana e pouco se empezará a mandar a casa a todo o mundo. Nos 40 días que durou a campaña de crowdfunding a través da plataforma Berkami, Maneiro logrou 10.000 euros cos que financiara a preproducción, grabación, mezcla e masterización do seu primeiro disco Furtivos. Poderemos gozar en directo deste primeiro traballo en solitario o próximo 29 de abril en directo na súa estrea na Compostela Sala Capitol. Do que puideron gozar hoxe en directo estes estudantes foi tamén da música doutro grupo da comarca, os ribeirenses, a Compañía de Ruido e o seu novo traballo 12 meses, 12 punchis. Si por cantar tengo que morir, seguiré cantando para sobrevivir. Óyeme, vamos. Si por cantar tengo que morir, seguiré cantando. Hay que sacar o peito para fora, hay que sacar o medo. Si por cantar tengo que morir, seguiré cantando para sobrevivir.